Hola, hola a todos, a todas. Como vedes, vinme aquí a un bosquete onde nace un río. Hola, son eu. E quería vos decir unhas cousiñas. Bueno, xa acabou o curso, xa todos sabemos a que nos temos que ater. Bueno, eu quero agradecer a todos os meus e a todas as miñas alumnas o esforzo que fixeron, que me tiveron que soportar a min un poquinho, pero bueno, eu cando me enfado, realmente non me enfado con vosotros. Me enfado porque saber é moi importante. Saber sempre é mellor que non saber, aínda que pareza que non vale para nada. Saber sempre é mellor. Estou dando por aquí uns pasos. E bueno, tal vez algún día enfadei un pouco, non moito, con algún que eu penso que pode dar moito máis de si, non? Pero en calqueira caso, xa sabedes que agradezo moito a actitude de todos. Non vos nombro un a un porque, bueno, eu quero vos a todos. Non vai ser que me equivoque e me esqueza de algo. Bueno, vos desexo mellor. A maior parte xa ides a primeiro da ESO. Bueno, tendes que apretar un poquinho máis. Tendes... Xa moitos empezades a ser maiores, xa temos que tomar decisións propias, non podemos deixar que as nosas nais, os nosos pais nos leven as mochilas, home, iso xa non pode ser, e se ides a música, pois tendes que levar vos o vosso instrumento, iso, o esforzo que fai un é fantástico, non? Non deixedes que fajan por vos o que podedes facer, non? Logo tende moito cuidado, pero moito, cos internets, cos tiktoks, con esas cousas, porque, mira, aquí nace o río, mira, hai unha mariposa. Bueno, tende cuidado con internet, porque está cheo de maldad. Internet é como a vida, está cheo de cousas boas e de cousas malas. Pero temos que ter cuidado coas malas, cos bulos, coas mentiras. As nenas e os nenos tendes que ter cuidado, non vai a ser que haxa algún malandrín por aí que vos quera enganar. E tendes que empezar a actuar con certo espírito crítico, autocrítico, non? Non tender a creervos todo o que vos contan. Non. Vamos a reflexionar sobre se esas cousas que nos están contando pois teñen visos de ser verdad ou non, porque a maior parte das cousas que se miran por aí en Instagram, en TikTok, pois son unha porquería. Facer vida sana, disfrutar da playa, que o tendes ben merecido, pasear, non estar todo o día cos videoxogos, isto se sabe por quen vai, non? Isto se sabe por quen vai. Eu non digo que non se poda xogar, pero non podemos estar todo o día, vale? Bueno, pois xa sabedes onde me tendes. A min gústame moito estar con vos, moito. Vou non dicir en voz baixa, pero eu incluso as vacacións... Non, é broma. Bueno, e tamén quero aproveitar para saudar a todos os vosos pais. E lembrarvos que fixemos unha excursión, que moitos non quisestes vir, e que o pasamos de maravilla. Fomos a un embalse, a unhas cataratas, a un petroglifo, e a comer asados por aí. Bueno, un beso. Xa sabedes onde me tendes.